Ola, que tal o levades? Bueno, mira, vou vos deixar unha base para que improvisedes coa escala pentatónica. Lembrade que non ten nin si nin fa. Entón, pois eu vou tocar sobre unha base rítmica, 4 tempos toco eu, e 4 vos deixo a vos para que improvisedes en riba. E logo deixo vos tamén a base para que toquedes na casa se queredes. Non precisades a base para tocar a pentatónica, pero o mellor anima máis. Vamos alá, eu teño 4, cada vez que hai un plato, que hai un pratillo, pois é cando empezan as frases. Vamos alá.